A detección precoz da demencia e a estimulación para retrasar o deterioro cognitivo son os obxectivos do novo servicio terapéutico que vén de poñer en marcha o Concello de Porto do Son da man de Agadea. A poboación do Son é unha poboación envellecida e nós como políticos temos que facer políticas para a poboación que temos. A media de idade do Son é de 48 anos, a poboación de máis de 65 anos de Porto do Son pasa dos 2.500 persoas e aproximadamente os cálculos que se fan sobre as persoas maiores é que o 12,5% das persoas maiores poden padecer algún tipo de deterioro cognitivo, o que elevado á nosa contorna fala de en torno a 300-320 persoas que poden ter, maiores de 65 anos, que poden ter algún tipo de deterioro cognitivo. E aí, onde se está facendo prevención, é onde hai que, sin estar afecto, sabemos que esta enfermedade empeza 20 anos antes de que se nota. Por lo tanto, se se atendes esa base importante, e se atendes tamén o centro de día, como dixéchedes, isto vai a supoñer unha ralentización moi grande da enfermidade e ademais vai haber unha atención e esa persona vai manterse no seu domicilio, o que vai a significar unha calidad de vida moi grande. Ademais, as terapias dirixidas aos doentes contará cun servizo de apoio e asesoramento ás familias, poñendo foco tamén no benestar do cuidador. Consideramos que un servicio de estimulación, ademais de facer prevención e un pouco ralentizar, digamos, os efectos da demencia, para nós quizáis o máis importante sexa que é un apoio ás familias. Hai servicios complementarios para as familias, con atencións psicolóxicas individuales, con escolas de familias, con apoios para eses cuidadores que non saben como afrontar unha primeira intervención en esos momentos que acaban de comunicarlle un diagnóstico ou ben que están observando no seu día a día dificultades e non sabe como afrontalas. Aí estará a nosa psicóloga para axudarlle con ferramentas para levar o mellor posible esta situación e aparte contaremos con un afisio onde dotará de capacidades e de ferramentas ás familias para que as persoas sexan o máis independentes e manteñan as capacidades físicas o máximo tempo posible. O servizo oferta inicialmente 12 prazas e se impartirá os luns, mércores e venres en horario de mañá no Viveiro de Empresas de Noal. Os interesados en participar poden solicitar máis información no Departamento de Servizos Sociais do Concello. É de balde para os usuarios e está financiado con cargo ao post social da Deputación da Coruña.